Un pode ter fantasías asasinas. Pode desexarlle a morte a alguén e non estar tolo. Outra cousa, por suposto, moi distinta sería matalo, non? Matar a alguén. Iso pode soar algún de vos, quizáis un pouquiño perverso, pero ata certo punto eu diría que é máis ou menos normal. Se non pensade, se non pensade. Quen de vos non quixo algunha vez cargarse a alguén, non? O seu pai, a súa nai, a boa. Pode ser normal, pode ser normal. O que hai detrás dese impulso é a frustración. Gran palabra. A frustración. Tito, ¿qué tal? Chao.